Dos mozos galegos ofrecen servizos de diseño, desenvolvemento e formación en impresión en 3D. Comezaron en Londres e agora estiveron impartindo un curso en Santiago para que os estudantes poidan ter un mellor futuro laboral. Nos estamos enseñando un proxecto no cal un alumno pode crear a súa propia máquina, a súa propia impresora 3D. Toda a información está online, é un proceso moi sinxelo, son pezas estándar que podes marcar en ferreterías e despois montalo por ti mesmo. Que nos saibamos, este proxecto é pioneiro en Galicia e creemos que tamén en España, porque o que se está facendo son, digamos, talleres de impresión 3D, pero destinados a profesionais. Nos, o que queremos é destinalos a rapaces dos colexios para que coñezan a tecnoloxía. Vamos a imprimir un cubo para ensinar aos rapaces como funciona esta impresora 3D. Primeiro temos que importar o archivo 3D. Temos un programa, un software que nos vai a crear o código que a máquina vai a interpretar para mover o cabezal e crear diferentes capas de material, neste caso é un material biodegradable, PLA. Capa a capa nos vai a construir un cubo que nos vai permitir calibrar a máquina. Conseguir dominar este trebello seica non é complicado. Cun sinxelo software de 3D e unha semana de aprendizaxe xa se pode acadar un bon nivel e imprimir todo tipo de obxetos. Bueno, a maior ventaxa é que che permite facer formas que nun método tradicional, métodos tradicionais son de sustracción de material, este é a edición. Entonces podes facer pezas dentro de outras que un método tradicional non che permite. Outra ventaxa moi importante, que é moi barato de facer pezas singulares, non necesitamos ir a producións grandes. A verdade é que están moi sorprendidos, porque cando lle comentas que é impresión 3D, todos máis ou menos saben o que é, porque estaba moi de moda nos últimos tempos, pero cando lle dís que poden imprimir órganos, por exemplo, quedan moi sorprendidos, porque eles pensan que só se poden facer cousas en plástico ou como moito en metal. As aplicacións son incribles, desde facer figuras ata obxetos artísticos, e mesmo pode utilizarse para medicina. Indo máis aló, e incluso isto ten aplicacións en medicina, que en principio é unha aplicación que está revolucionando a medicina. Hai proxectos no cales imprimir un riñón para despois implantarlo nunha persona. Consiste non ter medo, fundamentalmente. Non hai por que ser un Einstein para saber facer impresión ou diseño en 3D, simplemente o que hai que ter uns conceptos básicos e querer facer cousas, e non ter medo de equivocarse. Con este curso pretendemos poñer os rapaces ao mesmo nivel dos rapaces que estudian en Londres, dos rapaces que estudian en Estados Unidos. Por unha vez non vamos ir á cola. Vamos a tratar, pois, home, que os rapaces aquí teñen tamén moito potencial, hai xente moi lista. Nos o que procuramos un pouco con este proxecto, cando o creamos, era intentar crear unha xeración en Galicia de xente que teña oportunidades que o mellor antes non tivemos ou non tiveron outras xeracións, e elevalos a, digamos, ao nivel máis avanzado mundialmente en tecnoloxía. Entón, se eles teñen os recursos, o talento está claro que o temos, entón se pode facer o que se queira. Pois bueno, pois agora temos aquí o resultado final. Todas as capas unidas, acabouse a superficie, efectivamente, perfectamente calibrada. Temos un cubo de 1,5 cm, perfecto. 15 minutiños e a peza lista.